Unha terra suprema. Unha gandaría suprema. E uns gandeiros supremos. Cun coidado supremo. Unha familia suprema. Un sorriso supremo. E unha beleza suprema. Un control supremo. Un carniceiro supremo e unha recomendación suprema. Unha cociña suprema. Un sabor supremo. E unha tenrura suprema. Unha etiqueta suprema nunha carne suprema. Ternera gallega suprema. Para nós, a mellor carne do mundo. Con 7 meses de lactación. Respecto, sostibilidade e moito, moito agarimo. Para min, para min, para min e para min, a mellor carne do mundo. Galicia etiqueta calidade. Ternera gallega suprema. Achégate a todo o bo de Galicia. Xunta de Galicia.